Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de xoves, día 9 do mes de xaneiro de 2025. Hoxe lles imos a falar na radio e na televisión municipal de Cerceda de que pode renovar o DNI en Cerceda a finais deste mes. Falaremos de sábados de baile que haberán este sábado, pero tamén da oficina de rexistro clave que dispón o Concello de Cerceda para quen quera solicitala. Recordamos que xa está en marcha a cuarta edición da carreira Poseidon Race e tamén se están realizando traballos sobre terreo na Vía Verde para digitalizala e incorporala a Google Maps. As letras galegas de este ano dedicaránse, entre outras, a dúas cantareiras de Cerceda. Xa comenzaron as clases de costura na Silva. Falaremos da ITV de turismos que se pode pasar dentro de 2 semanas aquí en Cerceda e do servizo de información por WhatsApp municipal. Nos deportes retómanse as ligas esta fin de semana e repasamos xa cal é o calendario dos nosos equipos. E por último, en canto tempo, seguimos de novo con tren de borrascas que nos vai afectar con máis nubes e precipitacións para mañá. Dende onte se pode pedir cita para renovar o DNI en Cerceda e agora tamén o pasaporte. Estará a unidade móvil da Policía Nacional o próximo venres 31 de xaneiro. Venres 31 de xaneiro pola mañán. Xa se dispón para Cerceda de 50 plazas. Para anotarse hai que facelo na Policía Municipal ou nas oficinas xerais do Concello. Ambas as dúas instalacións están na planta baixa da Casa Consistorial. Teñen que achegarse polas mañáns. Lembren, polo tanto, que o próximo día 31 de xaneiro se pode renovar o DNI en Cerceda e tamén facer o pasaporte. Para elo teñen que pedir cita previa e teñen que pedilo na planta baixa do Concello, nas oficinas xerais ou na Policía Municipal. Pasado mañán sábado hai unha nova edición de Sábados de Baile. Este sábado día 11 no edificio do Museo do Moucho, no local social de Cerceda, na primeira planta, de 7 da tarde a 10 da noite, un dúo musical poñerá a música. Logo os usuarios e veciños poñerán ao baile e a diversión. E anticiparlles tamén xa que o día 25, sábado 25, de novo, haberá outra edición de Sábados de Baile. Tamén lle recordamos que o Concello de Cerceda dispón de unha nova oficina de rexistro clave. A nova oficina de rexistro clave do Concello de Cerceda xa emite credenciais dixitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención da identificación clave realízase de xeito presencial na nova oficina, evitando desplazamentos fora do Concello. Calquera persoa que así o desexe poderá obter de modo presencial e sin desplazarse fora da súa contorna a identificación clave necesaria para acceder aos servicios dixitais e acreditacións de identidade, que se fai nunha oficina ante un empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e de un número de teléfono móvil onde chega mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade de certificado digital instalado ou un DNI electrónico. A credencial digital proporcionada por este sistema é segura. Decir que, en este caso, as administracións poden relacionarse evidentemente coas administracións dende calquera dispositivo que teña conexión a internet e sin necesidade de instalar o certificado digital no seu ordenador, tablet ou teléfono móvil. Co rexistro clave xa se pode acceder e para elo no Concello xa hai esta oficina. Recordamosles tamén que xa está en marcha a cuarta edición da carreira de obstáculos Poseidon Race, que xa, pola cuarta edición, xa está instalada no panorama nacional como unha das máis importantes. O Clube Local OCR Cerceda, en colaboración co Concello, organiza esta cuarta edición da proba deportiva Poseidon Race. Terá lugar o día 31 de maio de novo no Aquapar e nas súas inmediacións. O plazo para anotarse xa abriu a primeiros de novembro e xa actualmente son 500 ou máis de 500 os anotados, destacando de novo que xa hai 131 na categoría élite e 209 en popular, tamén hai en parexas. O ano pasado se chegaron e se superaron os 800.
Segundo nos informan tamén, dende a OECR, a través do seu presidente Álvaro Sánchez, a carreira conta coas categorías de élite, starter, parexas e popular. Todo preparado para realizar esta carreira de obstáculos, insistimos, a Poseidon Race, que vai a ser o día sábado 31 de maio. Cambiamos de tema para falarles agora a Vía Verde, porque se están realizando traballos sobre o terreo na Vía Verde que comunica Lembre en Cerceda con Oroso para digitalizala e incorporala a Google Maps. Técnicos da Fundación de Ferrocarrís Españoles traballaron xa sobre o terreo na Vía Verde Compostela Tambre Lengüelle para a súa digitalización, unhas tarefas levadas a cabo con unha subvención concedida á Asociación de Municipios por donde discurre o trazado por parte da Diputación coruñesa, co obxectivo de incorporar o trazado ao Street View de Google Maps e permitir a todos os interesados observar o percorrido virtualmente en 360 grados. Os traballos comprenden dende o viaducto da zona de Oroso ás estacións de A Pontraga de Ordes e a de Cerceda. O colectivo desta Vía Verde considera que a presencia do trazado nesta plataforma de internet servirá de impulso ao percorrido, posto que é habitual a súa consulta por parte dos turistas e deportistas, ben sexan ciclistas, aficionados ou correr, en este caso, as que vayan a correr e realizar caminatas. Máis temas. A Real Academia Galega anunciou que van a recibir homenaxe como parte do Días das Letras Galegas deste ano, que é o 17 de maio, como é habitualmente, se dedicará ás cantareiras e á poesía popular oral. A homenaxe estará personificada en 6 mulleres galegas creadoras e transmisoras da arte e da beleza. Entre elas, dúas de Cerceda, como vimos insistindo, Adolfina e Rosa Casás Rama. Adolfina e Rosa Casás, dúas mulleres que naceron na Vila da Iglesia, tía e sobriña, recibirán este merecido recoñecemento pola súa contribución á cultura galega, transmitindo unha tradición centenaria a través da súa música. As clases de costura na Silva comenzaron na xornada de onte e insistimos que van a ser luns e mércores de 3:30 a 5:30 na antigua Escola Unitaria da Silva. Se alguén quere inscribirse, estaría a tempo. Pode facelo a través do rexistro na planta baixa do Concello, lembrando que o prezo é de 12 euros para os menores de 12 anos e 17 euros para os maiores de 12 anos. A ITV de Turismos estará en Cerceda os días 20, 21 e 22 deste mes de xaneiro. Nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo, estará a unidade móvil da empresa Supervisión e Control que se encarga da ITV dos Turismos. Se alguén quere, pode pedir cita previa. Pode facelo no teléfono 981 92 80 80 ou na páxina web www.sicitv.com, no apartado de cita previa. Lembrando que aínda hai prazas e que estarán os días 20, 21 e 22 de xaneiro, luns, martes e mércores. O Concello de Cerceda ten xa en funcionamento dende fai máis de un mes unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á cidadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta deste servicio e recibir as mensaxes hai que ter evidentemente instalado a aplicación WhatsApp no seu teléfono ou na súa tablet e despois poden facelo, por exemplo, guardando na axenda o teléfono 609 43 10 78 ou, en este caso, escaneando un código QR que atoparán na páxina web municipal. Dese xeito sería máis sinxelo. En calquera caso, despois xa recibirían unha mensaxe de benvida confirmando o alta no servicio e xa pasarían a recibir mensaxes por parte do Concello, mensaxes informativas e de comunicación inmediatas. Nos deportes estamos a xoves e xa sabemos o calendario deportivo da fin de semana que se retoma despois do parón de Nadal e que comenzamos a repasar pola segunda categoría en Galicia, donde o Queixas xogará en Ordes. O partido é o domingo ás 6 da tarde, Ordes B, Queixas, no campo de Vista Alegre de Herba Artificial. Ordes B, Queixas, insistimos, retomando a competición Queixas que vai terceiro na clasificación a tan só 1 ou 2 puntos do primeiro clasificado.
Na terceira categoría Galicia, os tres equipos que temos, por exemplo, o San Martiño xoga na casa contra o Curtis. O partido é o domingo ás 4 da tarde no campo do Roxo de Herba Natural. Pola súa parte, o Pontecarreira é o rival fora da casa do Atlético Cercedense. Pontecarreira, Atlético Cercedense. O partido é domingo ás 5 da tarde no campo da Chousa. E o equipo do Rodís xoga na casa contra o Vilasantar. O partido de domingo ás 12 do mediodía no campo das Tinajas en Encrobas. O fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís xogan na casa. Atlético Cercedense, Xuventude de Crendes. O partido xa é o sábado ás 4 da tarde no Roxo. Mentras que os cadetes xogan en Paiosaco. Paiosaco, Atlético Cercedense cadete, o sábado ás 5:30 no campo da Porta Santa. Os infantís tamén xogan a casa, Atlético Cercedense Ordes B, o partido é o sábado ás 10 da mañán no Roxo. Os máis pequenos, os alevín, xogan a casa, Atlético Cercedense Alevín, Oza Cesuras B, o partido é o sábado ás 12 do mediodía no campo do Roxo. E os benxamíns, o equipo A descansa e o equipo B xoga en San Tirso. San Tirso B, Atlético Cercedense B, o sábado a 1 da tarde no campo do Pinar. E os prebenxamíns xogan en Abellá, tamén o sábado, a Abellá, Atlético Cercedense prebenxamín, o sábado ás 12 do mediodía no campo do Vedral. No fútbol femenino, no fútbol 7 femenino, o Atlético Cercedense recibe na casa o Xuventude Laracha. O partido é o domingo ás 12 do mediodía nos campos do Roxo. E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Campanal de Loureda, Cerceda de veteranos. O partido é o domingo ás 10 da mañán en Meicén de Grande. E na segunda B de veteranos, San Martiño nos Coruña, o domingo ás 12 do mediodía no Roxo, e Rodís de veteranos contra o Poulo o domingo ás 10 da mañán tamén nos campos do Roxo. Rematamos co tempo. Non se agardan cambios para o venres na que Galicia vai a permanecer mañán baixo a influencia de borrascas atlánticas co paso dunha fronte activa. Así mañán agardamos unha xornada de ceus cubertos con chuvias febles máis probables na franxa atlántica pola mañán. Co paso das horas, estas precipitacións iránse estendendo e intensificando o resto de territorios, sendo localmente fortes na mitade oeste pola tarde. As temperaturas non experimentarán cambios significativos, o vento soprará moderado do suroeste con intervalos de fortes no litoral entre Bares e Fisterra. Co tempo, rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Iris, en a redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.